E un dos responsables deste cariño foi precisamente o seu tío, foi quen lle inculcou ese amor polas vacas e pola terra. E fixadevos como é a vida, porque hoxe, con 25 anos, Alba está á fronte desta explotación. E sabedes por qué? A vida a veces non che pon fácil, e neste caso Alba non lle puxo. O seu tío enfermou hai 2 anos e acabou falecendo. E aí Alba tivo que tomar unha decisión, porque os pais dela tiñan os seus oficios, non se podían encargar da granxa, e ela tivo que tomar a decisión rapidamente se quedaba con esas vacas ou non. Non o dubidou ningún momento, con 23 anos incorporouse á explotación e hoxe segue medrando, segue traendo máis e máis vacas. Alba ten seguro que o seu tío, alá onde este, está máis que orgulloso dela. Aquí teñen a Alba, ten 25 anos e é gandeira, de profesión e de paixón. Tes 25 anos? Sí, recién cumplidos, dai un mes. Porque é raro ver unha rapaza así nova, pois meterse en algo desto. Dende cando te dedicas ás vacas? Desde hai casi 2 anos. Cando morreu o meu tío, aos poucos meses incorporeime. E horas de traballo? Tes que estar, son 365 días ao ano, porque non tes domingos, nin sábados, tes que estar sempre moi pendiente delas. Ver o que fan e estar con elas, sí. Cantas son en total? Hai 21 agora en total. Ti decides coller a explotación e como te enteras da axuda esta que hai do plan da Xunta? Bueno, porque fun a Meira e, bueno, para saber como tiña que facer, e foi Amparo que me dixo, pois mira, están as incorporacións, dixo, eu animaríame a facer esa incorporación, e foi así como xurdiu de poder ter algo mellor. Unha base de 30.000, por ser muller danche 10.000 máis e tes unha base de... A miña unha base de 40.000 euros. Poden comprala, senón sería un pouco imposible. Traballas para ti e é teu. E sabes que vai ser para ti. Sí, estudiei o medio en Castro de medio natural e o superior de xestión forestal. E xa estudiei as oposicións para ser axente, pero ao final... Aparcaches iso? Sí, aparquei iso e viñeme pa aquí. Meu pai, mi ama sí que mellor un pouco máis de medo de decir, é un pouco arriesgado, pero meu pai sí. Meu pai sempre dixo, hai que tirar, a vida sigue e hai que mellorar, sí. Ti ves o teu futuro aquí? Sí. Sí, ahora sí. Sí, sí. Ojalá seña así. Estar toda a vida aquí metido nela, sí. Por exemplo, ahora, o día de fin de ano, non vas a ir? Sí, pero o día seguinte, pues, o mellor madrugas un pouco menos, pero tes que vir igual, se hai algunha vaca para parir ou tes que cuidalas. Bueno, estou intentando conseguir uns collares de endogando, que son aquí de Abadín, para ir mellorando un pouco e así, pues, saber pues, se hai algunha vaca enferma ou ir progresando un pouco, que ahora o futuro é a tecnología. Sí, porque así sabes no momento en que dicen, bueno, pues hai unha vaca enferma ou cando vai estar de parto, e así pues controlas, porque senón hai veces que estás noites sin dormir vigilando. Os animales eu creo que son mellores que as persoas, e saben que nas cuida e que nas protege quen lles dá de comer. Bueno, cando reabre un negocio, sobre todo cando pasa no rural, a felicidade é máxima, verdade? Pois é o que acaba de pasar en Pol, en Lugo, que reabriu un supermercado. Mira ti que os veciños levaban 2 anos tendo que percorrer 13 kilómetros para poder facer a compra, pero agora xa é